E tamén temos un descenso importante das temperaturas. Virginia Ramos, creo que nos traes un bálsamo labial que podemos facer na casa, que sobre todo nos acordamos deles cando ven o frío e se nos cortan os labios. Claro, cando ven o vento do norte. O que pasa é que de momento estamos co do sur, por eso hai tanta temperatura. Así, co vento do norte? Claro, polo frío. Que se che cortan os labios, entón poder facer un casero. Algo para que non se corten ou algo para que unha vez que se corten? Algo para hidratalos, reparalos... É que non me vale, porque tú chegas á farmacia e dices, que quere, reparador ou protector? E dices, home, dame todo. Claro, un de cada. O que lle mete unha cousa a outra. Entendo que haberá algúns produtos que sirvan un poquinho para rexenerar cando xa tes o beizo cortadiño, pero tamén para protexer un pouco, que comenta Roberto, que teñamos todo en un, non? Claro, isto que facemos é que traballen en sinerxia, son distintos elementos, está o aceite de améndoa, temos a manteca de karité, que é nutritiva. A manteiga de karité, isto utilízase moitísimo en cosmética, non? Para hidratar, e a base de moitos bálsamos e de moitas cremiñas. Se pode utilizar para masaxes. Pero que é o karité? Manteca de karité é un árbol. Karité é un animal, é un árbol. Sí, que se muxe. Un árbol tropical que se alimenta do suelo, das raíces, e sube a savia e depois para as follas. É un árbol africano, que ten un tipo de noz e desa noz se extrae a manteca do karité. Aquí o que vamos a facer é utilizar 20 gramos de manteiga, outros 20 de aceite de améndoas, que xa está aquí medido. Todo moi hidratante, todo. Cera de abella, que o que fai é manter a hidratación. Vamos a botar tamén un pouquiño de vitamina E, que é antioxidante. Onda, con tratamento tamén. E despois o que é optativo é o aceite esencial que lle queiramos poñer. Isto é para darlle un toquiño, non? Claro, se queremos que teña unha recendo ou un... Podemos poñer lavanda, que é relaxante. Podemos poñer calquera. Outra cousa que non digo, ou si o digo e a veces me olvido, que non todos os aceites esenciais son para utilizar en cosmética ou para poder inxerir. Este que traio eu, por exemplo, sí. Eu escollo un ylang-ylang, que esta é unha flor de Madagascar, lle chaman o aceite... Moi aromática, ademais. Sí, este é moi aromático. Este chaman o aceite do bo humor, entón, ademais de que facemos o bálsamo labial, vamos ter aromaterapia. Bueno, o ylang-ylang é a base de moitísimos perfumes que están en... Se utiliza moitísimo o ylang-ylang. Pois empezamos xa coa receita. Entón a lavanda non che vai facer falta? No. Ahora que teño estudado todos os nomes en inglés, que como veñen... Pero mira, lee inglés para que aí en pequeniño chopón. Este, por exemplo... inglés, pero... Sabe inglés, pasa que non ves sin gafas. Claro. Bueno, esa outra, que ven pequeniño. Digo que hai algúns que son tóxicos para inxerilos, que se utilizan solo en vaporizadores, sabes, que botas no... ou aromatizadores, non sei como chamades. Solo se pode botar aí que é para ambientar a casa. Este se pode utilizar tanto tópico como... Efectivamente, non son capaz de ler isto. Non eres capaz tan pequeno. No, pero é moi pequeniño. Eso para que non lees, é como os prospectos dos medicamentos. A ver, veixo que trae esencia de lavanda... No, pero che dice cal é o uso. Venga, bien. Pois arranquemos. Non, eu seguro que non son quen, porque isto está pequerrechísimo. Os ingredientes... Trae para aquí, anda, trae para aquí. Sí, para facer masaxe, para baños... Claro, este, por exemplo... Para difusor... Sí que para uso... Para perfume... Alimenticio. Para baños románticos ou para baños... Pode ser. Este se pode inserir. Este sí se pode inserir, este en concreto. Este sí, non? O do ylang-ylang. Pero non é porque sea ylang-ylang, é que o fan de maneira que non sea tóxico e o poidas inserir. Vale. Según como o fagan. Eso, que o aceite esencial é optativo. A gusto de... Xa sería por darlle un toque de experiencia, non? Digamos. Podemos poñerlle Romeu tamén, que ativa a circulación, nos vai axudar tamén. Home, que o Romeu xa tardaba en salir, Virginia? Entón, vamos a botar 20 gramos de manteiga de karité. Estes son 100, vamos a facer aí máis ou menos a ollo de buen cubero. O sea que esa manteiga é un potente hidratante, non? Sí. Seguro que tes unha chea de produtos no teu fogar que teñen como base manteiga de karité. Outro tanto. É verdade. 2 culleriñas, máis ou menos. Así máis ou menos, non? 20 gramiños. Máis ou menos. Gústame que digas máis ou menos cando estás usando a báscula. Pero que mira, son 20 redondiños, Sí, señor. Foron 20 clavados. Sí. Para unha vez que nos funciona a báscula no programa. Sí, se pode ver aí. Aí están. Xa moveu, xa lle quitou un gramo. Pon aí. Mira, está baixando, xa son pon 19. Bueno, quedame aquí o gramo, está aquí. Non sei que fixo Juan. Está aquí. Botaríamos outros 20 de aceite. Isto sí xa ben medido, non? Sí, este sí. E que aporta o karité e que aporta a améndoa? Porque explicaba Robert que sí que é certo que parece como que as dúas son hidratantes. Nutritiva e hidratante, pero que o karité ademais axuda a reparar. Vale. Se temos unha cicatriz, unha arruga, axuda. Ui. Por todos lados. E menos embadurnar. 40 exactos.
Mira, aquí están os 40, non toques a Juan. Vale, o que vamos a facer é poñelo ao baño María para que se xunte un co outro. A ver se me deixa. Nada, este nun pouquiño xa vai. Quédanos pendente probar ese xarabe para tos que vai probar Raquel Atanes, porque ten falta de cacao. Pero isto deixa escurrir. Isto é alquitrán. A puntita na máis. Non cheira mal, mira. Eso a puntita na máis. Non me mal, ten así como un toquiño a chocolate. Como se non tes tos, nin gana de toser, Non toses solo por non ter que tomalo. Ter que tomalo. Vamos a botar tamén a cera da abella. Que isto dicías que era para... A cera? Sí. A cera é sobre todo hidratante. Porque o que fai é que che mantén a hidratación. Non deixa que o beizo perda a súa propia hidratación, exacto. non? Protexe a barreira lipídica do beizo. Madre mía. Que falta de deberes. Sí, señor. Non sei se señor. pode dicir eso neste horario, Sí. Que ten que ser cera de abella virxe, entendo, non? Sí, de viveiro. De viveiro, de... Das de mismas, viveiro... das mismas que fixeron a Mel. Isto da tos hai que tomalo con pan, non? Unha torrada. Unha torrada. Hai que apuntar, non? Sí. Bueno, pois a ti o que fagas con Mel, se cousa túa. Pero podes botar nunha infusión, ou podes botar en leite vegetal... A textura que tenga polo mel, non, é polo cacao, non? Todo xunto. Sí, sí. Todo xunto. Eso é como un Pero xarope ese- que se pode tomar cantas veces ao día. A punta dunha cucharadiña hai que xa vou, probar xa vou. tolerancia. Vou probar. E para Vale, os leva nenos... cayena, bastante. Claro, para os nenos, se queremos por nenos, baixar a cayena. Fará menos efecto, pero a mellor tamén o toman con máis gusto. O mellor Porque cacao- quitarlla, non? Quitarlle de todo, no. Algo sempre potencia, Algo- non entendo. Claro, Non, algo non, que eso teña. Hai algo escrito sobre a que idade ten que empezar os cativos a tomar café? Depende. Café, digo, Home, os Café. cativos En non general, deberían, non? Pero non hai depende. unha idade para eso. Home, Pois- sempre o que son plantas e estas historias a partir dos 12. Precisamente saiu hai pouco un estudo recente, escoitaba Antes outro no. día a Héctor Castiñeira, enfermeira saturada en Radio Galega, que decía que antes dos 12 anos, dende logo, que nunca se Nunca café, debería tomar café, porque despois pode xerar, e está demostrado, trastornos de ansiedade en etapas máis adultas. E Creo que decía gastritis. que antes dos 12, non. Por suposto, revisad este estudo, vale? Porque falo de... Non, se o dixo ele sabe. Sí, pero foi o que dixo el, e iso é o que recordo eu que dixo a semana pasada. Vale, vale. Pero E sí que me ese, por chamou a exemplo, atención a partir ese dos estudo. 5. E medindo a cayena. O que sí van poder tomar, que é o seguinte que traemos, que é o bálsamo respiratorio, que este xa é pa embarazadas e nenos a partir de 2. Bueno, que ese sí se pode non tomar. pica moito, Está ben, Está rico, A ver se che vai dar o zasca despois ao final de regusto. No, non lle cargache. Está rico, moito? No, non Home, pica. intentei non cargarlo... No, non lle cargache. En Pero- serio que está rico? É Si que o claro, toleras, leva canela, leva a ver, chocolate, se ahora o cacao. toleras e queres que faga máis efecto, colles, botaslle máis, remeses, chimpún. Pero é Está ben. mellor ir de menos a máis, Claro, probando a tolerancia, sempre non? de Digamos. menos a máis. Está rico. Mira, ainda non llegarimos a vitamina ahora foi. Aí estaba cayena. Pois está ben remexido, Está riquísimo. Ai. Pois todo isto é o que leva, están vendo os ingredientes en pantalla, se queren tomar nota. Que tal, Robert? Ben, Coitado. xa está ben. Non toses porque non te atreves. Claro. Dá tos. Non tantos, no. Dá tos. Xa chaquita por resto do É ao día. revés, dache tos. Dixenche a puntita. Solo la puntita. Hasta por pensei que non, pero sí, Ai, mira, outra das Hasta- plantas que non dixemos antes, que falábamos das... Hasta creo que me deu mocos tamén. Toma. O sea, isto dache, se que es catarro. Toma un palo. Outra das plantitas que me preguntastes antes se chama barba de vello Sí, barba ou de barba vello. de frade, Ajá. que non deu tempo antes, que é ese líquen que hai nas ramiñas dos árboles que parece unha barba, a verdad. Se pon nas ramas e ese é un potente antibiótico que tamén se utiliza. Esa, non? Estamos Tómala aí. vendo. Sí, Antibiótico. antibiótico, Que me sí. estás contando? Pero isto é bo para as árbores é malo, verdade? No. Ah, no? No, ese que este nas árboles indica que o aire está moi ben. É Sí. dicir, non hai contaminación, é moi sensible a contaminación. Onde veixades a... Onde veixades a barbita esta blanca é que a calidade do aire é moi boa. Se utiliza en extracto, en tintura e como cataplasma, as feridas. O sea, Múltiples aplicacións. Sí, Recordé xa que ainda está. non lle botamos a isto. Un pouco de carité, para que me hidrate a garganta. No. Unha cucharada de carité. Vaya por Dios. A ver, Virginia avisou, había que tomar Eu tan só un avisei. pouquiño. Pero Mira, foi aí vai, pouco. vai, Según vitamina E, aí A vai. vitamina E, eu neste caso a teño en ampollas, entón o que se fai é cun alfiler ou unha agulla ou que Pinchámolas. queirades. Sí, se pincha. Isto é antioxidante, É dicías, antioxidante, sí.
Queres salir ou non? Sería, cada ampolla máis ou menos son 10 gotas. Pero non lle podes botar a pílula así tal cual. No, é mellor botar o aceite. Eso botas, por exemplo, unha mazá e non se oxida, non? Se ates ali un cacho. Pois fais ese tipo de probas con cosmética e notase moitísimo a diferencia. É Ti para que abres non unha oxide. mazá, deixala ao aire, A xente oxídase. No, o oxidámonos aceite. constantemente. O aceite. A xente estamos Sí, oxidándonos home, claro, as constantemente. células, sí, cos radicales Por libres. Iso agora... Unha maneira de previlo é facer o grounding, o andar descalzos. Anda, pola non me terra. digas. Sí, é a maneira. Subiño outro día a Luis Enrique, Sí. o entrenador, que dis que anda descalzo sempre pola erva. Depois non me preguntes se se pode facer nunha maceta, nunha maceta non, que xa hai quen Andar preguntou. descalzo pola erva. Que non dixo? Na Luis maceta Enrique, non. o entrenador. Ah, sí. Bueno, tampouco sei si... Pero que sí. Todas as Agora- mañás, andar descalzo. Ahora a ver Tamén se non fai me quedo. exercicio potente cada media hora. Sí. Bueno, sí, tamén é verdad. Agora, isto no, teña cara- que solidificar, entendo, Sí, non? hai que- Canto tardaría máis ou menos, Virginia? Había que sacar, lo que pasa é que o cristal colleu temperatura e non me deixa. Bota máis o que Ah, sella, pero- calquera cousa. Agora. Non. Auga fervendo... Ahora vería que O que sella, da igual, bota máis. Tens un pouco de cayena, quedou aquí, un poquinho máis. La banda. No, debín coller onde había un punto de cayena. Exacto, mellor, xa, remexino. Claro, e entón eso que levamos a un bote e queda así. Tarriño. Ahora hai que sacalo, deixalo enfriar un pouquiño e entón se lle botaría o aceite esencial. Vale. Ten que enfriar un pouquiño, por senón o aceite se volatiliza e adiós. Pois deixámolo que arrefríe un chistiño. E Logo xa lle engadimos e o xa se resto. pasaría o envase final. Ahí está. E dai, os beizos para protexer. Pero se non nos dá tempo a facer eso, hai que ir á farmacia por unha urgencia. Tú prefieres o de beizos así de tal ou da man de... Depende do que leve. Do inxeral, digo. Home, eu prefiro este de untar. O de untar co Eu dedo, sí, non? eu sí. Vale, vale. Pero Pois bueno, imos para outros deixar colores. arrefriar un Depende chistiño. se o vas compartir ou non tamén, non? Pero para os millor, se o compartes millor. O can. Co can, non. compartes millor. Coa xente da familia que está na sí, casa. vale, claro. vale. Home, no, cada un ten o seu botiño individual, suelen ser de 10 gramos. Iso é moito supoñer, No, Virginia. pero con coller Hai dos con outro pequenos. dedo xa está. non? Tamén. Bueno, vale, non nos poñemos máis escatolóxicos. Imos deixar que isto arrefríe. Sí.